simultaneamente a outras linguas, e gracias a Lidia Senra polo seu traballo por estas xornadas municipalistas que de feito sácaselles moito proveito. Chámome Óscar, son un concelleiro de Caurel Vivo, un folgoso do Courel, un concello da montaña lucense en Galicia. Seguramente dos que estamos aquí é dos que peores datos demográficos ten. Perdeu o 80% da población no último século e medio, un 2,5% anual. En canto a despoboación rural, penso que é o reto, ou debe ser o reto máis grande ao que a Unión Europea se debería enfrontar de maneira clara. Desde aquí, en colaboración cos gobernos regionais, debese dar máis estímulos para a retención e a captación de novas familias nese rural que está demográficamente ao borde do colapso, con plans claros de axuda á natalidade, á productividade da terra e incentivando o comercio de proximidade. O noso monte, moitas das terras están abandonadas, xa que a distribución da terra, segundo está, non é rendible, e desde a Xunta de Galicia non están a facer nada para mudar esa situación, sendo moitas as competencias que ela ten nese eido e non aplica. As administracións deben, desde tutelar e promover a unificación de terras, terminar así co minifundismo, promover proxectos productivos como a cooperativas que melloren a comercialización dos produtos, atollar problemas graves como a recén chegada Vespa do Castiñeiro, na que, de non actuar de forma clara, incluso aquí dende a Unión Europea, pode supoñer a ruína dun sector básico para gran parte de Galicia e parte de zonas como Andalucía ou Castela. Como saben, dentro do rural hai dúas velocidades, e a que eu pertenzo, os datos demográficos son dos peores do Estado. Precisamos dunha variación nas liñas de axuda. Por exemplo, na nova PAC é imprescindible aumentar as contías en zonas deprimidas demográficamente e deixar de investir en empresas que facturan 1 millón de euros ao ano e que fan con eses cartos o único que fan é engrosar beneficios. Non sei se lles parece lógico aos aquí presentes que as axudas da PAC sexan para propietarios de sofá que non pisan a terra nin a traballan, como o caso de 250 millóns que reciben 60 das maiores fortunas de toda España, ou o fillo dunha conselleira do mar en Galiza que nin explotación dada de alta tiña. Recentemente sabemos que a PAC 2021-2027 contará cun presuposto de 365.000 millóns de euros. Saben cantos deses fondos quedarán en mans que nada servirá para revivir o rural? Para prever isto, débense poñer un teito máximo nas axudas da PAC, que esas axudas non superan os 60.000 euros, pero usar eses excedentes nas explotacións pequenas, familiares e, sobre todo, nas de montaña, que teñen o perigo inminente de desaparecer. Dende este Parlamento, aquí en Bruselas, poden contribuir a revertir esta situación, traballando nun plan integral para a montaña lucense e activando medidas concretas na agricultura, gandeiría e rehabilitación de patrimonio, presionar en definitiva a Xunta para que aumente as inversións en zonas de gran importancia ecolóxica e nos traian inversións reais para que os moradores desa serra poidamos elixir quedar vivir nela. Para que a xente se veña a vivir ou decidamos ter fillos no rural, precisamos tamén de servizos de calidade. Non podemos seguir sendo veciños de segunda. Parécelles que axudar a manter vivo o rural, ter un médico solo polo día, cubrindo 2 centros de saúde, ter servicio de farmacia só unhas horas, non ter residencia de anciáns, non ter pediatra, nin transporte público algún, en todo o concello ou mesmo ter estradas sen quitamedos ou sen apenas mantemento, todo isto sufrímolo no Courel, por culpa das inoperantes administracións. Débese comenzar cunha zona piloto nesta serra, restaurando aldeas con séculos de historia e demais patrimonio que se está a perder. Sería primordial un parque natural para o Courel, pero que veña con inversións, postos de traballo verdes, que revitalice o sector hosteleiro e faga máis rentables os produtos desta comarca. Faga, en definitiva, que se afinque poboación activa e faga da marca Courel aínda máis coñecida como marca de calidade. Para finalizar, deixo un puñado de ideas de onde se pode sacar máis financiamento para isto, e non se está a facer. Eliminando axudas millonarias a élites que non traballan a terra, eliminar cámaras de representación inútiles en toda Europa e tamén en España, como o caso do Senado ou as deputacións, engadir todos eses fondos ao desarrollo rural. Os parlamentarios só deben cobrar por asistencias, que faga que os parlamentarios non se deixan baleiros. Os parlamentos non se deixan baleiros, cando non lles interesa escoitar, pero que cobran igual sen asistir.
como ocorre en España, e de seguro que tamén hai aquí. Eliminar coches oficiais, dietas abusivas, pagas vitalicias e moitas outras cousas onde se podería recortar e non se fai. Ainda decía hoxe un compañeiro francés, a mañá, que se está a gastar o 27% do presuposto da Unión Europea en defensa, cando o maior perigo está nas administracións. O rural ten moito potencial, é claro que ten futuro, pero non o ten con estes dirixentes, nin aquí, nin nas inoperantes administracións que moito prometen no Estado español.